O alumnado do segundo ciclo recitarán os poemas Nimbos e Como a un río e interpretarán Paxariños que vindes e esta gaitiña. Os alumnos e alumnas do terceiro ciclo recitarán os poemas Como Brasas e Penélope. Despois tocarán e cantarán A Bolboreta e San Valedero.
era unha adolescente. Galicia é min, meu Deus, aunque me deron, leite de cielo, de soño e luz de aurora. Nunca rúa do mar, fogar da terra, esta cruz que me mide de alto baixo. Con este alento eu lle daría as cousas, o drama cheo que lles nega a vida. Dareille rompre para que se conoza, palabras lles darei para que se entenda. Manu. Vais enterrando suco a suco, outono, un paso abierto e outro atrás,